Carlos Gómez leva tempo loitando pola retirada destes postes de telefonía situados ao carón da súa finca e moi preto da estrada, cos consecuentes riscos para a seguridade. Ao longo dos últimos 2 anos e medio contactou coa compañía, que enviou en dúas ocasións os técnicos a supervisar a instalación. Dende entón, e a pesar da súa disposición a ceder parte do seu terreo para instalar os postes na parte traseira, non recibiu resposta. Y los trasladamos para la parte de atrás, quedan mejor, no queda en la vía pública y es más seguro. Y me dijeron los técnicos que sí, pero llevo luchando 2 años y aún no los han venido a cambiar. Y no hay derecho a eso. Y queda mejor para la seguridad de todo el mundo, porque, no, porque aquí circula la gente y circulan los coches. Y era mejor que yo le cedo el terreno, van por allá y van por la parte de atrás y cedo el terreno por allá y queda mejor. Non é este o único problema que denuncia nas inmediacións da súa vivenda. Xa presentou un escrito ante o Concello de Noia e Augas de Galicia para evitar o recheo dunha zona de servidume e regadío que dá servizo ás fincas colindantes. Esos son pozos de hace 200 años de mis antepasados y de la gente que linda ahí. Que aún vino un señor y le dijo al ayuntamiento que quería rellenar y le dije yo al alcalde: "Pero él tiene papeles para rellenar eso". "No tiene". "Pues lo voy a denunciar por Aguas de Galicia, porque eso es regadío, porque cruza la carretera general, porque yo aún compré un prado que le llaman el Papoas, que era guardias civiles, y tenían una finca que regaban. Eso no se puede cortar, eso no es camino público, es regadío, eso es verdumbre. Eso no lo puede confundir el alcalde". Tamén solicita ao Concello que negocie cos propietarios dunha finca para poder finalizar un camiño que está sen rematar no seu treito final.